Yo imagino que esta canción también tendría... Si escuitaran aquí una censura tremenda, ¿eh? Sí, sí, pero el curioso del caso de este disco, porque se equivocaron dos veces os censores, que claro, les tenían que intuir que o que contaban as cancións, non, aquí equivocáronse dúas veces, porque a canción que desapareceu deste disco era Sister Morphine, Hermana Morfina, porque bueno, pois pues, o censor entendeu que facía referencia a un adicto á droga que estaba co síndrome de abstinencia. Como non? E, sin embargo, o que de realmente fala a canción, escrita por Millarica y Richards, de un home que sufre un accidente de coche e morre no hospital pedindo morfina. Co cual, por aí non había nada que... Non había nada. E, sin embargo, Brown Sugar admitirona sin ningún problema. E Brown Sugar, a acepción que todo mundo entende en inglés é heroína. Claro. Pero, aparte de eso, xa era suficiente motivo para que en aquel momento pudiera ser censurada, pues resulta que cando compuñeron a idea era bueno, contaba a canción a historia das esclavas que viñan de África, esclavas sexuais, e que eran vendidas en Nova Orleans para despois ser violadas por os seus donos, cousa que tamén tiña temos, ten o seu rollo. Bueno, pois nada, Brown Sugar pasou, que esta que estamos escoitando, e Sister Morphine non, e máis curioso, Sister Morphine, como o disco quedaba un pouco coxo, quedaba sin minutos suficientes, meteron outro tema, que era a versión que Rolling Stones facían de o Let It Rock de Chuck Berry, e resulta que esa canción estaba tomada dunha grabación en directo, co cual o disco que era en estudio, de repente apareció un corte en directo polo medio, non tiña nin pés nin cabeza. Nada. Ainda por riba parvos. Bueno, pues ese foi o Sticky Fingers que chegou a España. Portada mutilada, cancións de menos, portada cambiada e disco mutilado. E cancións de máis que non teñan que ver claro, co álbum. Bueno, efectivamente. Un despropósito total. Bueno, e agora vamos tamén coa unha das dúas ou tres que eu tiño a empezar este traballo, que tamén é das máis coñecidas. O disco Country Life de Roxy Music. Este tamén é bastante coñecido por aí fora e é un dos que tamén se persigue por medio mundo, a portada Country Life de Roxy Music, na que na edición original. Por certo, si queredes podedes ir a ultrasonica.info e aí é un apartado xa dedicado ao libro onde están parte destas portadas recollidas, porque claro, contalo aquí sin velo é un pouco complicado. Pero bueno, aparecían dúas rapazas fotografiadas, nas que, bueno, pues unha estaba en ropa interior tapando algo, outra tapaba os peitos, tamén se llevían ben as bragas. Bueno, o caso é que en España non pareceu isto apropiado, o que se fixo foi ampliar a cara dunha delas, co cual non se veía nada, claro. Quedaba, eran dúas irmás, por certo, dúas irmás alemanas. E entón, bueno, se ve parte da cara dunha delas. Na contraportada internacional aparecían uns arbustos, e como alguén debeu de quedar con certo remordemento aquí de ter cortada outra das rapazas, o que fixeron foi... Meteu a outra na contraportada. coa cara da outra irmá na contraportada, tamén agrandada para que non se lle vira nada, por suposto. Claro. E así quedou a portada e a contraportada española moi moi curiosa. Moito máis recatada. Moito máis recatada. Sí, onde va a parar. E esta sesión de fotos que eu tamén fai co... E os arbustos, perdón, non era marihuana, non. Non. Parecía, porque xa entonces xa... Estaría ben, non? Bueno, pois pues isto era... A idea desta portada veu por parte de Brian Ferry, que quixo... Hai unha revista inglesa que se chama Country Life, que está dedicado ao mundo dos cazadores, etcétera, e que tamén normalmente saquen rapazas ben postas na portada, non? E quixo facer unha portada dese estilo, pero un pouco máis ruda, digamos así. E entón estaba en Portugal, naquel momento, e meteronse nun barco diseñador ou fotógrafo, e apareceron dúas rapazas, que son as que están na portada, dúas irmás alemanas, e dixeron, ui, esas poden ser. Falaron con elas,
e as convenceron. E entón, na casa dos pais destas rapazas, que tiñan ali unha casa de vacacións, pola noite, colleron un coche de alquiler, poñeron os focos enfocándolas a elas, dixeronlles como se tiñan que situar, que elles fixeron esa foto. Que tremendo. Que aquí non chegamos a ver. Como se chamaban estas rapazas? Habéis encontrado, así está, Eva Lynn Schilling e Constance Lanterman, que por certo unha delas sigue se adicando ao diseño de portadas. De bueno, mollo de gustar o tema. Menos mal. Menos mal. Bueno, e outro dos coñecidos tamén, Jimi Hendrix, Electric Ladyland. Electric Ladyland, que eso, acudide a internet neste momento se queredes e podedes ver como era a portada orixinal. Que, bueno, é unha foto de David Montgomery, está diseñada por un equipo artístico que se chamaba naquel momento Track Records, o que a idea veu de outro rapaz que se chamaba David King, no que aparecen un harén de mulleres desnudas, que, bueno, pues se fixo nunha sesión de 4 horas no estudio do fotógrafo, en concreto aparecen 19 rapazas, e foron reclutadas en bares de Londres. Pagaron ya cada unha delas 5 libras, e outras 2 extras e se sacaban as bragas. Qué tremendo. Para a foto da portada. Pero curioso é que esta portada non lle gustaba nada a Jimi Hendrix. É un disco del, pero non lle gustaba nada. El quería que Linda Eastman, que logo foi Linda McCartney, a muller de Paul McCartney, tiña unha foto moi boa del e quería que salira esa foto na portada. A discografía dixo que non, prefería esta foto que era máis vendible. Que ven hasta unha pasta. Claro, e claro. Entón o que fixeron foi situar nos brazos dunha das rapazas unha foto de Jimi Hendrix para que se vexa que Jimi Hendrix está no disco. Sí, claro, que del. Claro, que del. Pero non que estaba no medio. Claro, pero ao chegar a España esta portada, dixeron, de eso nada. E entón colocaron unha foto de Jimi Hendrix Experience do trío na portada, e na contraportada unha foto de Jimi Hendrix en directo, así como moi excitado, sí, animado. En trance. Exactamente, en trance. En trance, sí, totalmente sí. Distinta, que quen sabe, a mellor incluso a Jimi Hendrix lle gustaba máis esta que... Igual sí, estou convencido que sí, claro. Que esa que non lle... Pero eso por te uso, me. Que eso non lle apetecía nada. Moito chollo. Primeiro de bares para escoller as nenas, e despois poñelas aí, me. E non é por nada, parece que había que haber censura agora. Pero que a verdade que... Que si pensades que esa portada era idea tremenda, de Jimi Hendrix, tremenda, non, tremenda. Era idea da discográfica, mira ti por donde. Máis avanzada neste caso que que o propio. Xa me imagino o escándalo chegar aquí. Sí, bueno, pois pues, non falamos solo de portadas de artistas internacionais, sino que tamén nacionais. Por exemplo, Los Brincos, o seu disco Mundo, Demonio e Carne. Let me have a chance for your love again. Sometimes I try, but I can't forget. If you love me too, why'd you go away? That is what I said last time I. I
Los Brincos. En España se editou Mundo, Demonio e Carne, e a edición estranxeira era World Devil and Body, deste disco, non? E este disco, en principio, tiña pensada unha portada no que se veía o quinteto cos torsos, digo, de cintura para arriba, desnudos. Vamos, que isto non asusta a ninguén. Home, digo eu, na playa que facías. Estaba diseñada, ademais, por un pintor chileno que se chamaba Claudio Bravo, para a discográfica española Zafiro Novola, pero cando isto chegou a censura, dixeron, nada de nada, volta atrás. E entón volveron á compañía, e na compañía o pintor diseñou unha cousa que como moito máis macabra, é casi como un cerebro en descomposición, bastante desagradable, non digamos. Bueno, pois nada, esta portada quedou aí para sempre descoñecida, vamos, quer dizer que nunca saliu á luz, ata que no ano 97, Fernando Arbex, un dos compañentes dos Brincos, decidiu reeditar este disco en compacto, nunca en vinilo. Esta portada nunca saliu en vinilo, aínda que se fotocopiou por aí polo mundo adiante, sí. Vendíana como si fuera o vinilo, pero en vinilo nunca saliu. E se recuperou para edición en compacto a portada que tiña que ter saído no ano 71. Uh-huh. E gracias a isto podemos saber como era esa portada que estaba diseñada. Donde se ve o quinteto, aí está Juan, aí está Junior, aí está moi original, Fernando Arbex. Non teña moito, máis que nada, a fotografía. Don Brigo para arriba, xa digo, sí. Tampouco máis. Bueno, pues nada, que non lle xa. Bueno, pola parte de atrás estaban costas, de espaldas. As costas, claro. Pero tamén en riba do cu, que non se lle veía nada. Exactamente. E non permitiron que se publicara isto. Pero igual, para eles era a intuición. Que se intúe. Claro, que non se ve, pero se intúe. Hai que poñerse con esas mentes calenturientas. Que non, bueno, pois nada, pois eso é unha das portadas españolas coa de Veneno, tal vez as dúas así máis coñecidas que se censuraron, non? E para despedir, pois vamos a lembrar un poquinho os Who. Bueno, esta entrada de Dr. Jimmy, unha das cancións de Quadrophenia, e casi deixamos o tema que había así de portada ou de era no libreto anterior en concreto, para a vindeira semana que contamos con máis calma, que ahora temos un poquinho tempo, pero que saibades, así como anticipo, que esta canción non apareceu na edición española de Quadrophenia. Dr. Jimmy, en concreto aquí o censor, dixo que as frases "voy a ser el primero en penetrarla" e "que se joda él", que era como traduciran as frases do inglés, sí. Que non era posible editar unha canción con esas frases, non? E aínda que había outra, "Cut My Hair", que en principio estaba para denegar, pero que o superior censor dixo que, bueno, que non pasaba nada, que se podía autorizar, pois esta non. E o disco apareceu sin Dr. Jimmy. E a primeira semana comentamos o que había dentro. Máis cousas. Mm-hmm. Perfecto, que te comentaba agora que teño unha camiseta con esta portada. Exactamente, a menos difuminada, que non está aí clara nin nada. Coa parca e a vespa, non? Moi ben, moi ben, moi ben. Do protagonista de Quadrophenia. Tal que así. Bueno, pois aquí hai moito material xugoso e, sobre todo, curioso, non? Para todos aqueles que nos gusta a música, que grazas a Deus somos moitos, é que somos, moitas veces non somos conscientes, de feito, creo que sempre somos inconscientes do que aconteceu, non? Naquela época, que afectou tanto tamén o mundo da cultura, creo que o mundo da cultura máis que a ninguén, e a música non se libraba, ni moito menos, non? E todo está plasmado nesta nova publicación de Xavier Baliño, que por sorte, mira de vos, por sorte, compañero do programa. Bueno, Xavier, que teñas unha boa fin de semana. Grazas. Xa sabedes, kilo 700 para estudiar. A vindeira semana teremos a segunda entrega. Non faremos examen polo momento. A finais, sí, preguntaremos. No último programa deste espazo concreto, preguntaremos.